Señoras, señores, amigos e amigas, moi boa noite, saúdos desde Ribadumia. Iniciamos un novo programa de Falemos e abordaremos tres concellos importantes e tres proxectos e tres análisis que son interesantes e espero que sean do seu gusto. Estaremos como novo portavoz desde fai 2 meses do Partido Popular no Concello de Barro, Víctor Sánchez Oubiña. Era o número 2 da candidatura no ano 23, renuncia o número 1 fai un par de meses e colle a portavocía. Un mozo que emprende e que vende novas xeracións do Partido Popular e que nos ven a contar o seu proxecto e a súa andadura e a súa experiencia neste cargo como portavoz do Partido Popular no Concello de Barro. Estaremos tamén que a semana pasada se producía un pleno bastante tenso na illa de Arousa, donde o portavoz do Partido Popular era expulsado e que nos ven a contar que pasou, por que pasou e que está pasando e, aparte deso, facer análisis e balance da legislatura e da xestión do bipartito PSOE-BNG no Concello de Ailla. E para iso ven o portavoz do Partido Popular, que foi expulsado, Matías González. E abrimos este turno de análisis e de intervencións no Concello de A Pobra do Caramiñal. Saben que ali funciona un cuatripartito desde fai 2 anos, desde xullo do ano pasado, porque retrasaron un pouquiño as negociacións, agora nos las contará, e ven o que é chave. Dou a chave para un lado, podía dar para outro, pero doulle para a esquerda e fixo o cuatripartito de Lei Sobrido. Moi boa noite, benvido, como estamos? Boas noites, gracias por invitarme a estar aquí, e un saúdo a todos os veciños da Pobra que nos vexen. Claro, encantado de traelo, ademais é a primeira vez que ven. Neste tempo pasaron o alcalde, pasou o BNG e pasou o Partido Popular, e vostede o que ven hoxe, vostede é concelleiro de Independientes por A Pobra e, aparte deso, terceiro teniente de alcalde con competencias en Facenda, Deporte e Xuventude. O primeiro que hai que preguntar, como chave, fai 2 anos, por que dou para un lado e non para o outro? Realmente nós nos presentamos ás eleccións cun lema que era confiar para cambiar. Nós o que queríamos sobre todo era cambiar certas cousas que víamos que no Concello non funcionaban. Isto non quere dicir, mas eu dixen en todos os mítines, que os que estaban gobernando fixeran todo mal, é dicir, había errores, lóxicamente, como podía haber no outro lado. Que pasa? É verdad que nós na campaña eu tiña unha lista moi plural de xente que estuvo nas filas do PP, que estuvo noutros lados, entonces o que decidimos foi en campaña intentar dar ese mensaxe de animar a xente a que nos apoyara independientemente de por onde se movera e sin desvelar moito o que nós internamente tiñamos como liñas roxas que sempre puxamos, que unha era ademais nadie da miña candidatura, da miña lista quería ao señor Durán de alcalde, só foi unha liña roxa, non a comentamos, lóxicamente non la agardábamos para as negociacións, que non sabíamos se iba a haber unhas negociacións porque dependíamos de o resultado que quitáramos. E a outra era, lóxicamente, entendíamos que Lois, que era o que estaba de alcalde nese momento, pois non había feito todo o ben que debía, entonces que tamén facía falta un cambio de alcalde, un cambio de alguén que liderara pois un equipo novo, ou o equipo, aínda que houbera xente que se quedara, pero de outra maneira. Entonces por eso optamos por esa opción. Digamos que o non co señor Durán era por algo político, personal? No, vamos a ver, a nadie se lle escapa que eu co señor Durán non teño unha relación cordial, pero non teño unha boa relación. Eu estuve con el traballando cando eu cheguín de feito a estar presentado nas listas do PP, estando o señor Durán. Tuvemos as nosas diferencias, a mí non me gusta a forma que ten de traballar, a forma que ten de tratar as persoas que forman parte do seu equipo, e polo tanto entendía que non me iba a meter, se de min dependía, nese berenjenal, aparte de que levaba xente na lista que a min pois me transmitía certa desconfianza. Entonces, pois simplemente eu así o transmitín nas negociacións previas que tuvemos. Sempre fui moi claro nese aspecto con el. Bueno, recordemos para a audiencia, Partido Popular 6, Nos Pobra 3, BNG 2, PSOE 1 e Veciños Independentes de A Pobra 1. O cal, digamos que 6 ahora mismo está na oposición, que é o Partido Popular, e 7 gobernando. Correcto. Como é o goberno con 3 máis? Bueno, o goberno é
O primeiro que te digo dicir é que temos unha relación todos cordial, é dicir, lóxicamente sería imposible levar un barco como é un concello como a Pobra do Caramiñal, onde a xente vive a política de maneira moi intensa sin ter cierta unidade. É verdad que en algúns temas podemos discrepar, pero ao final sempre acabamos chegando a algún punto de encontro. Eu, por exemplo, que son unha persona máis escorado posiblemente ao centro de dereita, nese aspecto me diferencio un pouquiño máis dos meus compañeiros, bueno, tamén aprendo cousas deles, igual que eles aprenden cousas miñas. Ao final é simplemente ter unha balanza e mantela máis ou menos equilibrada. Eu sempre o digo, aínda que hai moito agorero que está deseando que rompamos, que andemos mal, creo que o maior exemplo de que este goberno vamos funcionando ben é poñernos de acordo ano a ano para ser capaces de quitar un orzamento. É dicir, ao final o orzamento é un documento importantísimo onde 4 partidos nos estamos poñendo de acordo nas diferentes áreas que levamos en como xestionamos eses recursos. Lóxicamente todos queremos máis, eu en deportes querría máis, lóxicamente, pero sei que fai falta noutras áreas tamén. Entonces, esa forma de velo, de ceder polo ben, pois ao final fai que o levemos ben, é dicir... Logo falamos dos orzamentos, que ademais lle corresponden a vostede na área de Facenda, non? E falaremos de impostos e falaremos de todo eso, pero digamos que o centro-dereita, digamos que nun pacto destos, xoga máis as persoas que a ideoloxía? A nivel municipal, sí. Eu penso que a nivel municipal eu... Sí, e a outra cuestión, así como vostede lle puxo a Nos Pobra condicións para que non fora o exalcalde, non podía ser, se o señor Durán non fora alcalde, vostede... Bueno, vamos a ver, nós... Se o PP cambiara o candidato, digamos. Se o PP, o problema que ten o PP actualmente é que non é só o candidato, é dicir, hai que ter en conta que ten xente na súa propia candidatura que tras as eleccións municipales, tras toda a negociación que hubo, tras a opción polo que o meu partido optou, nós recibimos insultos, é dicir, insultos de xente da candidatura do PP en redes sociales. Entonces, claro, que se me plantee que goberne con certas persoas é moi complicado, é dicir, porque hai que deixar a un lado personal do que é o político. Iso sempre hai que saber diferenciar. Que pasa? A nivel municipal eu penso que a ideoloxía non conta tanto, porque senón non tería sentido que unha persona que ven do PP, o BNG, por exemplo, que é totalmente opuesto, por decirlo de alguna maneira, optara ou respetara ter un compañeiro que independentemente que agora está nun partido independiente, estou moi feliz ca elección que fixe no seu momento, claro, que foran capaces de convivir, e convivimos ben, non hai problema. Nalgúna cousa discrepamos, lóxicamente, pero igual que discrepan entre dous que se levan máis de izquierda, por dicirlo de alguna maneira. É dicir, a nivel municipal a ideoloxía non é tan importante, e a xente, de feito, notase en todas as eleccións que hai. Non é o mesmo resultado que ten, por exemplo, por poñer un exemplo, o PSOE ou o PP a nivel municipal que o que ten nunhas autonómicas ou nunhas generales. A xente vota moi diferente. Entonces, eu penso que a nivel municipal influye moito o que che transmite a persona e o equipo que leva detrás. Penso que influye máis eso que outra cousa. Como resumiría estes 2 anos de convivencia política e digamos que de resolución ou de xestións municipais? Bueno, vamos a ver, o balance que teño que facer é positivo no sentido de que, primeiro, fomos quen de todos os partidos os que decidimos tirar para diante ou formar este cuatripartito, poñernos de acordo nas cousas que son máis importantes. Depois, unha cousa importante que fixemos foi analizar que problemas podía ter o Concello, e eu plantei que nun Concello como o noso, cunha carga de traballo na área de secretaría bastante potente, ademais tendo un secretario que estaba pendiente de irse para outro sitio porque había ganado a plaza de interventor, facía falta, independientemente de que che poda vir un habilitado ou non, un técnico. Entonces, eso foi o primeiro que fixemos, intentar dotar de personal aquelas áreas suficientes para que o Concello funcionare. Agora xa estemos dotadas, hai un técnico, hai unha administrativa xunta na Secretaría, e eso agora a xente vai non empezar a notar, é dicir, nós primeiro tuvemos que vestir o que é o Concello para o seu funcionamento, e a de empezar a notar. De todas formas, a xente sí que foi notando, porque en tema de mantemento fíxose moita mellora, se destinou moitos máis cartos o que é desbroces, asfaltados é verdad que sempre é insuficiente, ainda que se está destinando máis, e unhas instalacións deportivas fixen tamén bastantes inversións de reparacións, de cousas que os clubs me foron pedindo. É verdad que sempre che piden máis do que ti lle podes dar, eso é verdad. Bueno, é ben que teñan esa ambición, pero bueno, eu sempre son moi claro e lle digo, este ano podo isto, este ano podrei isto, para o seguinte podrei isto. Nunca se conforman, está ben, tamén ser inconformista é bo, se aumentaron as subvencións tamén no que son os clubs deportivos, os programas sociales
creo que fomos aumentando, o bienestar animal aumentouse, certas partidas, é dicir, creo que o balance é positivo. Eu penso que a xente agora, entre este ano que ven, vai notar, sobre todo no tema de inversión, que hai para invertir 1 millón de euros que nos ven do POS, a xente vai non empezar a notar, pero porque agora temos a capacidade suficiente para poder licitar todas esas actuacións, a ter o personal suficiente nas áreas que eran importantes. Creo que primeiro que vestir o santo e despois solucionar outros problemas. Pero, bueno, eu diría que o balance é positivo e despois, bueno, nunca perdemos tampouco de vista, por exemplo, obras importantes como son Polígono, o Porto, como é a rexeneración das Xunqueiras. Nós tuvemos un montón de reunións, se lle mandou un proxecto a SEA, de ampliación do polígono que nos rechazou, rechazou porque non o vía viable nese aspecto, entonces estáse planteando outro. Está prácticamente ocupado, non? Sí, totalmente. Está todo ocupado, nos planteamos ya sea a Suelo Empresarial do Atlántico un proxecto de ampliación, claro, tiña que analizar se o vía viable, non lo rechazou, entonces nós nunca perdemos, nunca deixamos de traballar neso. Tamén o alcalde tuvo aí atrás unha reunión ca Consellería da Industria para ver outras, ou explorar outras posibilidades, e nós nunca cesamos nese empeño, igual que o das Xunqueiras, agora hai un proxecto que fixo Costa, está pendiente de aprobar en Madrid, estamos pendientes de ver o que nos din, e depois é verdad que Portos, nós xa lle planteamos que o porto comercial é unha competencia deles, primeiro é no que coidar, e segundo, dotalo de servicios e queres que veña outro tipo de industria, outro tipo de que non sea o túnido congelado, pero xa non é algo que o Concello poda facer, por moito que e aí é verdad que eu teño escoitado moito o señor Durán, é que vos non facedes nada, é que nós non temos tampouco máis capacidade de facer máis alá de reunirte, pedir, presentarlle un proxecto que cho aproben ou non, xa non depende tanto de un. Entonces cada un tamén ten que asumir a parte que lle corresponde. Fai un mesiño máis ou menos aprobaron os orzamentos, non? Sí. Como están este ano? Porque ademais suben casi un 18, un 20%, non? Sí, suben un 18,72%. Bueno, a subida explícase fácil porque... En que conceptos? Pois mira, que partidas? Sobre todo aumenta moito a inversión aumenta moito porque o ano pasado en setembro nos chegou un POS adicional bastante extraordinario, bastante gordo, que roza o 1 millón de euros, entonces, bueno, claro, administrativamente, contablemente, ti telo que meter no orzamento, aínda que sea de outra administración, pero bueno, está, digamos, é algo que está aprobado, entonces telo que meter. Despois tamén aumentaron algo as transferencias do Estado. É verdad que aumentaron os 3 últimos meses do ano pasado. Entonces, bueno, nós facendo unha estimación, pois tamén se aumentou esa partida. É verdad que agora estamos pendientes de que as actualicen, porque como están cos presupostos prorrogados no Estado, siguen che dando o mismo que che veñan dando antes, pero contamos que as actualicen, pois nós tamén actualizamos dous impostos locais. Un foi vehículos, actualizouse tanto as bonificacións as que se pode coller a xente metendo o vehículo eléctrico e os híbridos, que antes non constaban, e subeuse nada, un 9% que son as tarifas, que non vai a supoñer prácticamente, non é gravoso para os veciños porque, por exemplo, nun vehículo normal supón 2 euros máis. E despois tamén nos vimos obrigados, que eso sí que aí tiñamos un déficit importante, eu plantei aos compañeros que se non me iba a ser moi complicado cadrar un presuposto novo, que era a tasa do lixo, sobre todo pola subida de Sogama. Nós xa viñamos asumindo un descadre de 150.000 entre o que se recaudaba e o que se ingresaba, entonces, bueno, igualouse eses 150.000, e despois, claro, unha vez estaba igualado, chegou o Sogama e dixo, te meto unha subida. Entonces tiñamos a opción de ou repercutilo, volver a subilo ou repercutilo, ou asumir esa subida. A subida nos supón uns 80.000 euros que asumimos. Bueno, digamos que eso explica un pouco pois esa subida de millón, creo que a maiores é 1.700.000 máis ou menos. E falando de taxas, cales nestes 2 anos, cales subiron no Concello da Pobra? Bueno, a mí non me gusta falar de subida porque realmente non a subes por gusto, digámoslo así. Simplemente, nós o que fixamos foi actualizar a do lixo, porque a do lixo, ademais, a lei de tasas e precios públicos xa che obliga, por decirlo de alguma maneira, que nadie o cumple, ningún concello cumplimos, porque, sobre todo, pensamos no peto dos veciños, de que ti tes que igualar o coste do servicio ao que recaudas. Nós, por exemplo, ahora mismo estamos asumindo 80.000 euros respecto do que nos costa o servicio, do que vamos a ingresar. Depois actualizamos a de vehículos, que pasa a recaudación de 464.000 a 500.000, é dicir, é unha subida de 46.000 en todos os conceptos, que xa digo, non se vai prácticamente casi a
a notar. E depois puxemos as bonificacións que nos parecían, bueno, interesantes. Do vehículo eléctrico e do vehículo híbrido, e nas tasas de lixo tamén puxemos dúas bonificacións novas que nos parecían tamén importantes. Xa había unha que era, se abrías un negocio novo, tiñas bonificado un 50%, e aumentamos dúas máis, que é que se ti és arrendatario, é dicir, se ti tes un piso arrendado e renovas ese arrendamento por 4 anos máis, tamén te podes acoller a unha bonificación do 50% no recibo do lixo, e depois tamén para aqueles negocios baixos que renoven o contrato sin subida do mesmo contrato, tamén durante 2 anos te podes acoller a esta bonificación. Puxémolas pensando un pouco, pois tamén en... E a débeda, como está? A de? A débeda. A débeda. Bueno, a débeda nós témola moi controlada, é unha débeda relativamente, en canto ao volumen de endeudamento estamos no 28%, o máximo son 75%, e polo tanto neses niveles estamos moi ben. É verdad que o ano pasado meteuse un bo, bueno, comeuse amortizouse bastante, sobre todo porque xa había previsto amortizar 200.000 máis 78.000 de xuros, pero despois, bueno, chegou unha liquidación extraordinaria por parte do Estado, entonces o que che obligan é, se non a tiñas prevista no orzamento, que nós tiñamos previsto da liquidación 60.000, o resto che obligan a destinalo á débeda. Entonces, claro, os 200.000 lle sumas os 349.000 que hubo que destinar, e, bueno, meteuse unha boa comida, se me permite a expresión. Nese aspecto o Concello está ben, e non está nin asfixiado, nin ten ningún tipo de problema para afrontar pagos, nin para nada. Nós estamos pagando a proveedores en 40 días, é verdad que estamos 10 por encima do legal, pero, bueno, hai que ter en conta que non temos tesorero fijo, temos un acumulado, e ainda así estamos nun ratio relativamente baixo, porque ninguna administración ou ministerio non se preocupa, salvo que estés entre o 30 e o 60. Aí é cando che empezan a tirar un pouquiño das orellas, sobre todo cando te acerca máis ao 60, pero nós estamos bastante ben nese aspecto. Bueno, antes falábamos, queda xa aparcado o tema de soelo ou chan industrial, promoción do comercio local, dinamización económica, turismo. Fágame un paquete por aquí, que se está facendo e cales son os obxectivos? Bueno, vamos a ver, en turismo, bueno, unha das cousas que levaba no meu programa, además lle comentín aos compañeros que eu quería volver a recuperar, polo que significaba, sobre todo, porque, bueno, foi das primeiras playas en tela, foi a recuperar o emblema da bandeira azul para Cabío. Creo que a nivel turístico todo o mundo reconoce ese símbolo como algo de calidad, entonces eu decía que había que volver a recuperalo. Pois a nivel turístico, faise a Feria Mariñeira, faise os paseos en veleros, faise cas mariscadoras para que a xente poda ver en que consiste ese traballo. Creo que a nivel turístico estáse facendo un bo traballo, de feito ainda presentou a miña compañera, creo que foi esta semana, ante os medios tamén rutas para tres fechas para rutas ás Cíes e ás Ons. Entonces eu creo que a nivel turístico estáse nese aspecto traballando ben. Xa a Pobra en sí é un lugar moi turístico, que temos un montón de cousas, tamén temos o Museo Valle Inclán, que non, a quen lle guste o turismo máis cultural, non tanto de playa, pois tamén é un referente. Bueno, depois penso que a nivel comercio, as campañas de Navidad destináronse bastantes recursos, creo que para que foran vistosas, sobre todo co tema das caramiñas. Agora está a compañeira Amparo facendo unha campaña de promoción de baixos, é dicir, cubrindo nos baixos que agora mesmo están, digamos, vacíos, pois poñendo, digamos, anuncios de locales que agora mesmo sí teñen negocio, como para incentivar, primeiro, que mires ese baixo, que ti te podas asomar a ver ese baixo, e depois que podas incentivar que alguén o poda coller. É dicir, a nivel comercio, sempre se intentan facer campañas e apoiar ao tecido comercial dentro das dificultades, no sentido de que non deixe de ser un ámbito privado de unha decisión de alguén que queira chegar a emprender. E depois hai un problema tamén que é que a veces os arrendatarios piden demasiado alquiler para o tamaño do local. É dicir, a veces, bueno, pensamos que temos aí unha joya, é un local normal, como para pedir 1.000 euros un que, ao mellor, en valor, pois ao mellor con 500 podíalo, pero, bueno, iso xa é unha decisión máis privada. Nós aí estamos tamén moi atados. Hai outras comunidades, por exemplo, en País Vasco hai legislación que che permite a quen ten pisos vacíos ou ten baixos vacíos, gravarlle un IBI de tal maneira que digas, é que me sale mellor alquilalo que telo vacío, porque que teño que pagar, pero aquí, se non tes unha legislación que apoie, que eu tampouco son moi de castigar, é dicir, ao final é unha cousa de cada un,
o baixo é de cada un e decidirá que pode facer con el. Pero, bueno, desde o Concello, o coworking tamén está funcionando moi ben, ten moitísima vida, está totalmente cheo, e creo que nese aspecto, dentro das posibilidades que o Concello ten, sí que se está facendo un bo traballo. E as parroquias, bueno, xa estamos ás portas do verán, aínda que esta semana sea así un pouquiño anómala de temperatura, supoño que as praias xa están empezando a estar limpias, os chiringuitos a abrir e todas esas cousas. As parroquias, como están? Saneamento, mantenimiento... Pois mira... Saneamento falamos e quero que me meta tamén a Ribeiriña. Que pasa aí? Cal é o problema? Mira, saneamento hai varios proxectos financiados polo POS pendientes de execución, o saneamento en Ouxo, o saneamento en San Isidro, en diferentes sitios que está, xa te digo, contamos con entre este ano que ven telos licitados e listos, dentro deste millón que eu comentín que hai importante en inversión, creo que durante estes 2 anos farase todo. Depois as parroquias aumentouse un montón, digo que casi se triplicou, porque eu cando cheguín había no orzamento do ano 22, que era o último que había aprobado, cando eu entrei no goberno, 50.000 euros para desbroces, agora estamos en 128.000, é dicir, porque Pobra é bastante extenso, ten as súas parroquias, entonces, bueno, para intentar chegar a todo, pois aumentamos a 128.000, agora mesmo están xa traballando 3 brigadas, hai contratadas, para deixar todos os camiños, aqueles camiños que o veciño só che pide que yo limpes, tampouco che está pedindo moita cousa, poderlle cumplir. Entonces, bueno, ao final leva recursos, pero, bueno, intentamos atendelas da maneira maneira. Pois, en participación veciñal, sí que se lle está dando impulso, sobre todo nos centros sociocomunitarios, facendo algún tipo de actividade, xa sea en fechas máis señaladas, como a Navidad, como, por exemplo, ano pasado, hubo diferentes cursos nos centros sociocomunitarios promocionados por participación veciñal, porque aí, bueno, tamén se lle dotou de recursos que non tiña, pois, os suficientes. Pois a Ribeiriña é unha zona que ten, bueno, non digo parroquia porque a Ribeiriña pertence a San Isidro, é dicir, a parroquia realmente é San Isidro, Ribeiriña é unha parte da mesma, como é o Coajulo, que é onde son eu. Entonces, bueno, a Ribeiriña ten unha asociación que se constituiu de xente moi nova, que, a verdade, a gusto que a xente nova pois se anime a participar, aínda que non sea directamente en política como eu, meterse neste berenjenal, pois polo menos noutro ámbito, e, bueno, son moi reivindicativos, é verdad que conseguiron bastantes cousas e tiñan razón en algunha, sobre todo o tema de limpiezas e tal, pero, bueno, sí que é verdad que no tema dos vertidos nós estamos bastante preocupados, o alcalde xa o transmiteu, porque, bueno, é verdad que se fixo unha obra de rexeneración, que ao mellor non quedou todo ben que debería quedar. Entonces nós xa nos puxemos en contacto cas administracións pois que poden aí facer realmente algo, que son neste caso Costas por haber feito a rexeneración, ao mellor pois non habela ejecutado todo correctamente posible, que non digo que foran con intención de facelo mal para nada, e depois, bueno, tamén a implicación un pouquiño máis da Xunta, porque a Xunta o malo que ten é que che di, aquí estou yo, si tienes algún problema me lo dices e te ayudo, e cando lle vas a pedir axuda te dice, no, la cosa es tuya. Entonces, bueno, sí que é verdad que falta un pouquiño máis sobre todo da autonómica. Costas é verdad que chamou varias veces a preocuparse, polo menos o que a mí me dixo o alcalde, a mí non me chaman directamente, pero polo que sei do alcalde. Sí. Señor Sobredo, nos quedan uns 4 minutos, me gustaría que lle dedicara dous a política, digamos que de infraestructuras deportivas e por todo o que lle toca, educativas e como están e tal, e o resto, e os outros dous a política social. Primeiro, política deportiva e infraestructuras deportivas e... Vale, en infraestructuras deportivas, bueno, o primeiro temos bueno, sobre todo o primeiro que fixen foi amañar, cando cheguei, foi amañar todas as pistas deportivas que había no exterior, sobre todo o peche perimetral, estaban todos algo dañados, ao final, bueno, dañanse dos rapaces peloteando, é normal, entonces arranxáronse todos, depois fixéronse tamén diferentes arranxos no campo da alta, é dicir, acondicionouse onde entrenan os atletas de atletismo, porque, bueno, lle embarraba, entonces cementámolo, tamén o foso de lanzamento se fixo dunha maneira con céspede medio artificial para que non se lle enchera o foso de area, depois tamén arreglouse todo o que é o muro exterior, unha vez está o módulo xa construído, botouse zaorra para que non encharque, en Cadreche tamén se fixeron, por exemplo, elevouse o peche perimetral porque se iban os balóns aos clubs a un pinar que hai ali cercano, entonces se queixaban, entonces subeuse 1,5 metros, tamén se lle puxo un contenedor que está facendo as veces de almacén, porque os vestuarios son pequeniños e non están moi acotados, ainda que estamos mirando agora unha solución para que podan guardar ali cousas. Bueno, nos pabellóns tamén na tomada fíxose unha revisión
un pequeno lavado de cara do que é o tellado, ainda que seguimos tendo problemas de filtración. Este verán conto con cambiar algunha das chapas, porque algunhas, sobre todo as translúcidas, están xa moi dañadas. Pois tamén se quitou un pouquiño a ventilación exterior, no sentido que estaba demasiado ventilado, digamos, entraba a veces agua cando entraba do sur. En Venecia, é verdad que se fai un mantemento anual, tanto do chan como do tellado, limpando os canos. Ao final, no campo de alta tamén no céspede, pois se levan metidos tranquilamente máis de 20.000 euros entre diferentes abonados e diferentes tratamentos para telo nas mellores condicións. Deporte é unha concellería moi bonita, pero tamén é unha concellería que sempre tes que estar a disposición dos clubs. A veces non lle podes dar todo o que podes, e despois tamén que leva, sobre todo, moito crédito no que é no mantemento. Ao final, úsanse moito, é normal que se vayan deteriorando co tempo, entonces hai que estar pendiente. Política social, SAF, centro de día... Bueno, política social, nós somos dos poucos concellos que ten o SAT municipalizado. Creo que é un servicio que funciona ben, creo que a concelleira que o leva o está levando bastante ben. Creo que hai diferentes programas, como é o comedor sobre rodas, o envellecemento activo, espera que agora non me van á cabeza, hai o CREVA tamén, que é un novo que se puxo ahora fai pouco, hai os psicólogos nos coles. É dicir, creo que nese aspecto somos un concello que se preocupa moito do benestar da xente, dentro do que podemos. Tamén hai unha subvención específica para axudas a emergencia social, para aquela xente que está pasando peor, hai a compra de comida para xente que tamén o necesita. Creo que nese aspecto somos un referente na comarca. Non digo que os outros non fagan cousas, lógicamente todos fan a nivel social, pero eu a única queixa que teño a nivel social é que os concellos sempre asumimos máis coste do que deberíamos asumir. É dicir, creo que o resto de administracións, a mí non me importa como concello ocuparme por ser a administración máis cercana, pero a financiación ten que ir acorde, porque se non come moito recurso, despois parecemos nosos malos cando temos que dicir que non. Pois, señor Sobredo, chegamos ao final deste camiño, pero ten un minuto para dicir o que vostede queira ou que eu non lle preguntei. Nada, simplemente volver a dar as gracias por darme a oportunidade de explicar o que levamos feito un poquinho nestes 4 anos, e darlle as gracias a todos os veciños por estarnos vendo, e nada, que foi un placer, e que cando queiras, que repetimos tranquilamente, sabes? Moitísimas gracias, encantado, hasta unha vindeira ocasión, moi boa noite e moitas gracias por estar connosco. Nos vamos a Policía da man dos patrocinadores, volvemos e recibimos a Matías González, portavoz do Partido Popular no Concello de A Illa de Arousa. Non o perdan hasta ahora mismo.